Era unha vez o home. Os Países Baixos. Este cadro de Holbein marcaba a fin dunha época. De aquí en diante o bispo e señor non serían os donos do saber e da terra. Entre os primeiros en aplicalo estaban os Países Baixos, herdanza borgoñoa que no 1519 aportaron a Carlos V os Habsburgo de Austria. Os Países Baixos non tiveran a sorte de vencer o duque de Borgoña. Empurrada a rebelión polo sutil Luís XI, que despois abandonaría a cidade de Liexa, coñecía no 1468 un saqueo dramático. Mais afortunados e tamén mellor defendidos, os cantóns suizos conseguían derrotar a Carlos o Temerario en Granson e Morat, en 1476. No 1499, Suiza obtiña a súa independencia. A unidade cristiá íase a fundir, non só minada polas súas contradicións, desexos de opulencia, de riquezas temporais, senón tamén pola reforma. No 1517, Lutero enfrontouse á Igrexa acusando a de simonía por negociar cos bens espirituais. Alemanha sublevouse. A Suecia de Gustavo Vasa, Finlandia, Dinamarca e Noruega seguírona. Zwinglio instauraba en Zúrich unha reforma democrática. No 1541, Calvino fixo de Xenebra a Roma protestante. Cólleme esas flores, anda. A través da Academia Consistorio fundada por Calvino, as súas doutrinas íanse estender por toda Suíza, Alemanha, Polonia, Hungría, Inglaterra, Escocia, Francia e os Países Baixos. O Concilio de Trento, que finalizou no 1563, lanzaba as súas luces sobre un mundo xa transformado. Nos Países Baixos tiña lugar o levantamento dos gueux ou mendigos. Ali os están. Vos, coidado! Que diso? Mirade! Ide, é o momento. Vos, ide aquí. E vos, quen sodes? Que? Como? Que facedes aquí? E logo, está prohibido. Prendede este insolente! A min! Compre defendérmonos! Que é isto? Unha revolta? Correde, correde, a ver se me colledes. Para me comer a min, compre ter mellores dentes. Os vosos non valen. Isto pode valer, tomade. Ei, gordo, cando acabes coa mesa fai o favor de pasarma. Unha cervexa, señores. Aquí teñen. Non teñas medo, pequena. Mira, non pasa nada. Pedro dalles de beber. Arriba, fato de borracho, seguídeme! ¡O ataque! Porque me tocaría mandar semellante cuadrilla de cobardes. ¡Arriba! Sóltame, déixame.
Filipe II, encerrado no seu palacio de Madrid tan lonxe dos seus turbulentos Países Baixos, séntese pouco inclinado á tolerancia tanto política como religiosa. A revolta dos Gué respondeu coa Inquisición, a represión do Duque de Alba, os tribunais especiais, a execución dos dirixentes católicos Egmont e Horn. Despois a bastar con encher de terra os lagos artificiais. Desa maneira gañaremoslle moito terreo ao mar. A xente fuxiu a lugares máis seguros. No 1572, cando os mendigos do mar se apoderaron de Briel, os emigrados fundaban en Inglaterra unha próspera industria téxtil. Sí, todo vai ir ben, pero tede coidado, Despois produciuse un levantamento xeral e a loita contra España duraría 80 anos. Guillerme d'Orange era nomeado capitán xeral. En Francia tiña lugar a matanza da noite de San Bartolomé. Que vento, non se ve nada a 15 pasos de distancia. Atención, preparados. Temos que inspeccionar este sector. Comprobade se o camiño está despexado por o grosso da tropa. Couga, non se refira a ti, home. Atento, gordo, empeza o xogo. Veña, ataque! Gordo, aí tes un cliente. Boas noites. A patrulla foi atacada polos campesiños. Tede coidado. Está che ben bo este viño. Saúde! Saúde, se temos que morrer que non sexa de sede. Pola victoria, soldados! Ai, perdón. Que significa isto? Desculpádeme. Vas mas pagar. Onde te metiches, cobarde? Ven aquí, malnacido. Aquí estou. Ei, seguídeme. Pero como? Xa rematamos. Sí, e na cidade os compañeiros deberon facer un bo traballo. López! López! Hã? Que? Gómez! Aquí estou. Pérez! Vou. Sánchez! Ese son eu. Ibáñez! Vou. Mínguez! Mínguez! Aquí, oi. Mínguez está algo xordo, pero non ten a cabeza dura. Fartas da dominación española, as provincias católicas do sur uníronse co norte calvinista, pero os abusos cometidos por algúns fanáticos provocaron unha nova escisión, desta vez definitiva. A unión de Arrá das provincias católicas, Utrecht respondeu coa formación das Provincias Unidas. Asinemos, unidos seremos máis fortes. O Señor pídenos que volvamos á casa de Deus e tamén que fagamos entrar os descarreirados. Prendedes a xente! O Señor dinos, chamade no voso socorro se é preciso. Chamade, chamade, e o socorro chegará. Chamade, chamade. Golpeade e eivos oír. O Señor tamén lles falou ás mulleres dicíndolles: golpeade, golpeade forte. Chamade, di o Señor, chamade, chamade, sí, golpeade forte. Como diga. Sí, iso é, eu eivos oír. Que raro, acampada a igrexa a estas horas. É verdade, vamos. Prendedes a xente! 1581, o acto da abxuración sinalaba a decadencia de Filipe II e proclamaba a República dos Países Baixos. Ui, Bastante brutalmente, por certo. O 10 de xullo de 1584, Guillerme d'Orange Nassau era asasinado en Delft. Nos Países Baixos botan a culpa a Filipe II. Os Estados Xerais foron constituídos baixo a presidencia de Holanda, que ia dar o seu nome á Unión das 7 Provincias Unidas.
Que Deus vos garde a todos e que a pesca de arén que sexa boa. Grazas, Flor. Ata pronto. A próspera Antwerpen, cidade pola que pasaba o 40% do comercio mundial, volvía a caer en poder das tropas españolas e é saqueada. Un terzo dos seus comerciantes fuxiu a Londres, e aquí en diante sería substituída por Ámsterdam. Por que non me axudas a triturar o sal? Espera, que descubrí un truco para limpar. Isto vai moi ben. Ai, a min pareceme que así o que estás limpando é o mar, non os barrís, gordo. Non che está mal, eh? Ai, oi, que tal pesa este traste? Ai, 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 ai. Queríasme morder, Pois agora verás. Toma! Estas cañas estanche un pouco tolas. Podíasme vir a axudar, ó. Ai, o que pesa. Ai, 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 ai. Aínda non acabaches. Para de xogar. Xa estou farto, voume enfadar. A ver se atopas outro método mellor para a limpeza. Turra forte, gordo. Hoxe non foi nada mala. 1587. Isabel de Inglaterra mandaba executar a María Estuardo. Alexandre Farnesio declaraba que pola súa axuda aos Países Baixos era a Isabel a quen habería que matar. Filipe II escoitou o consello e preparou a armada invencible. Gustaríame vivir tranquilo. Ei, mira. No 1587, unha expedición de castigo capitaneada por Francis Drake destruía e saqueaba gran parte da frota española fondeada en Cádiz. Fuches ti quen recrutou esa tripulación. Sí, patrón. Todos herexes, merecías que che fendese a crisma. Mira que boa idea convidarme a tomar un grolo na túa casa. Vesme axudar, gordo, que amable. Ei, Os sábados non traballo, sinto. Pero se é o día de facer a limpeza. Morro coa sede. haberá cervexa. Onde? Hai unha xerra na cociña. Que clase de cervexa é esta? E non bebeu auga con xabón de fregar. Que raro. Oiches, Pedro, Arrea, pero que che pasa? que teño sede. Ainda. Vai un tempo estupendo, non si, patrón? Sí, pero algo húmido. Iso, iso. Patrón, é intolerable que os barcos españois impidan o paso dos nosos navíos. Que pensades facer? Ese bloqueo xa dura demasiado. Non o podemos consentir. Hai que acabar con el. Estou de acordo. Deberíamos abordar eses malditos navíos españois que lles pechan o paso aos nosos. Facédeme caso, confiade mo mando dunha frota pequena. E prométovos que nun amén, cando menos o esperen, hei acabar coa escuadra inimiga. Que dicides a iso? Non vos agrada a idea? Sí, pero...
Non vos parece que o que dixo está moi ben? Que opinades? Mirade, vamos falar seriamente. O mellor sería construir unha boa frota comercial que acabe co bloqueos en batallas inútiles. Someto o proxecto á consideración de todos. Xa que os navíos españois dificultan a chegada de mercadorías estranxeiras, fundase en 1594 a Compañía das Grandes Indias para traer provisións desde tan lonxe. Son un banqueiro e podo financiar a empresa. O asunto xa está en marcha, pero podíamos estudar a vosa proposta, señor. Por que non? Supoñamos que acepto. Nese caso, cal sería o meu beneficio? Un bo soldo e a metade das ganancias, parecelle. A metade? Non acepto. É inútil que insistades. Home, a fin de contas o barco é meu. Coidado na cuberta! Adeus! Adeus! Boa viaxe! Cuidado! Ata pronto, boa viaxe! Ese barco máis escuro é un navío de guerra. Protexerá os nosos barcos no caso de que os ataquen os españois. Daste conta, van a estar ben seguros, non si, Pedriño? Sí. Ala, xa marcharon. Veña, veña arriba. Alas. Ai, ya! Pero ti estás tolo. Que faz? Non é unha meniña, é un home. Pensei que lle gustaba. A ver se... Ei, o patrón. Non vai afogar. Socorro! A destrucción da Armada Invencible debilitou considerablemente a frota española e xa non poderá impedir as importacións holandesas. Isto empeza a ter xeito. Aí os están! Pois nada, a ver se nos foi rendible. Ai, que bonito. Coitado! Non o toques, isto é moi frágil. Non oíde lo que digo. Sí, que é moi frágil. Sí, sí, xa entendo, home. Axúdovos a levar a mercancía. O que faltaba? Monte de cretinos. En fin, esta está intacta. Algo é algo. Patrón, notei 1 ou 2 terróns de azucre. Os barcos da Compañía das Grandes Indias sucan os afastados mares comerciando, facendo intercambios vantaxosos, realizando negocios magníficos. O seu é un éxito sen precedentes. Xo dicía Sí, eu. xa dicía el. Estaba seguro. Sí, estaba seguro. 1602. Fundas a Compañía Xeral das Indias Orientais. 1603. A principios do século, a Compañía Xeral das Indias Orientais estaba en auxe. Morría Isabel de Inglaterra. Shakespeare estreaba Hamlet, o que seguirían Otelo, Macbeth e outras. A ver, amosádenos esa maravilla, queredes? Agora mesmo, Flor. É un muiño para moer o café. Está ben, non si? Sobre todo cando para. Que che pasa, Pedriño? Iso rompamos oídos. És moi sensible. Amigos meus, este rapaz é un artista. Está moi ben dotado para o debuxo. Monseñor, perdoade. Xa. Uns traballos manuais. A pintura non dá de comer, non todos os clientes son tan generosos como a vos. E imos pagar ben se o meu retrato é fermoso, é dicir, se parece a min. Ides ver como si. Ese non é tan guapo. A ver, pero que é o que pasa? Nada, señor. Todos os retratos están moi ben. Menos mal. Sí. Vamos ver. Enhoraboa, fantástico, xenial. A verdade é que se me asemella moito. E agora vamos ver os dos alumnos máis novos. Estou seguro de que este pequeno artista soubo captar toda a nobreza da miña... Ai, pero que demo é isto?
Botad este impertinente! Aí está a porta. Vale, tampouco hai que poñerse así, xa marcho. Como é posible que un pícaro insolente... Pídovos que me desculpedes, señor, eu... Que chafullada é esa? Estamos equivocados. Algún día este estilo de pintura valerá unha fortuna, estou seguro. Va que non me colles. Ai! Perdóame, sinto moito. Ai, as miñas lentes, non vexo nada. Non chores, verás como chas amaño. A verdade é que non sei como facelo. Pois apura. Que grande se ve todo. Mestre! Ui, non vexo nada. Mestre! As miñas lentes. Realmente extraordinario. Deixádeme sair daqui. Sígueme, Pedriño. Abride. Abride. Abride a reixa. E así foi como Hans Lippershey, no ano 1608, descubriu o telescopio. Mentres, na escola de Mariña... É unha profesión magnífica. Xa vos daredes conta cando naveguedes baixo o heroico pabillón do noso país. Gordiño, ti sempre nas polas. Pero, señor oficial... Silencio, mal alumno. Toma exemplo do teu veciño. Mira que atento está e que estudoso é. Veña, vamos ver os exercicios. Sí, os nós. Moi ben. Queresme dicir que é iso? Señor oficial, propoño que pasemos ás prácticas. Moi boa idea, rapaz. Vamos a aplicar a teoría. Iso, moi ben, por aquí... Non por riba, ai, Deus santo. Silencio, gordiño, vou te ter que castigar. A quen hai que castigar é a vos, instrutor. As vosas ordes, meu comandante. Podedesme dicir que significa isto? A pesar da guerra, a vida segue o seu curso. A ver esa proba de remo. Gordiño, demóstralle lo que vales. Ui. Preparados xa! No 1609 asinábase unha tregua de 12 anos con España. Creábase tamén a Banca de Ámsterdam, que chega a ser a primeira do mundo. Socorro! Aquí! Vaites, iso recórdame algo. Non vos enfadedes. No 1614 os holandeses estableceron unha factoría nunha illa a que no 1625 chamarían Nova Ámsterdam. 50 anos máis tarde a praza sería conquistada polos ingleses, que lle chamarían Nova York. Non, aínda non, é moi cedo. Iso é. 1618, Rubens pintaba O rapto das fillas de Leucipo. E nese mesmo ano, a defenestración de Praga facía empezar a Guerra dos 30 anos, grazas a que os Países Baixos alcanzaron a súa idade de ouro. Franz Hals, Peter Hoch, Vermeer e tantos outros. 1632, aos 26 anos, Rembrandt asistía á súa primeira lección de anatomía. Ruisdael o seu muiño. A medicina e as ciencias progresaban ao final do século XVII, pero non sin dificultades. Cando Harvey descubría a circulación do sangue, un século despois de que o español Miguel Servet defendese as mesmas teorías, a Facultade de París declaraba que o seu descubrimento era inútil, falso, absurdo, nocivo para a vida do home. Kepler, matemático xenial, foi perseguido polo seu liberalismo e prenden a súa nai acusada de bruxería aos 74 anos. Galileo acabou por ceder ante o Tribunal da Inquisición. Holanda, terra de liberdade, foi tamén a patria de Hugo Grocho, pai do dereito internacional. E tanto Descartes, que puxo en dúbida o mesmo Aristóteles, como a Spinoza, fillo dunha familia xudía expulsada de España pola súa religión, realizaron case toda a súa obra nos Países Baixos. Son unhas flores realmente magníficas. A bofé que sí. Vou plantar tulipáns nos meus polders. Aquí teño un bulbo. 2000 florins. A unha, as dúas e as tres. Adxudicado. Magnífico, señor. Adxudicado por 2000 florins. De seguido temos unha especie moi rara. A Semper Augustus. 1500. 1800. 2000. 2500. 3000. Enhoraboa, señor. Adxudicada por 3000 florins. E agora Non temos aquí perdamos unha... tempo. Un momento. Eu tamén compro. Pero quen se atreve? Veña, señores. A continuación preséntolle a maravilla das maravillas, o tulipán negro. Aquí está.
Compro! Vamos ver que prezo ten. Iso non importa. Compro, custe o que custe! Vela aquí a miña oferta. E aquí está a miña. É a miña. Eu aumento isto. Non teño máis ca isto. Ofreced os vosos cordeiros. Ofrezo tamén os meus cordeiros. Que tal? Non abonda. Xa é meu. Non podedes ofrecer máis nada. Agardade! Isto. Non vos vai valer de nada. Adxudicado, voso? Sí, no 1634, en Antwerpen, o tulipán vicerrei foi pagado con 4 bois, 8 porcos, 12 cordeiros, unha cama e moitas máis cousas. É o negocio da vosa vida. E grazas a min. Eh? 12 tulipáns negros e eu arruineime por un. Ai, o mellor negocio da miña vida, Por favor, non. 12 tulipáns negros. 1620. Os puritanos saían camiño de Inglaterra, desde onde moi pronto o Mayflower partiría con 78 homes e 24 mulleres a bordo. Eles ían ser os fundadores da nación americana. Sí, Holanda coñecería moi pronto a súa idade de ouro.